Misterio. Segue, camiña, corre, fuxe. Non sei cara onde, pero fuxe. Agóchate nunha folla de loureiro e volves a ir para o Nadal. Acouga tanta ansia, tantas bágoas gardadas no peito e solta. Solta as mans presas de faceres, solta os nocellos pretos do peso que os quebra. Solta o ventre, deixa de amarralo á estaca dun prado no que non decidiches pacer ni lecer. Borbolla todo ese caldo de restos doutras vidas, doutras xentes, non che pertencen, non es elas, non son ti. Deixa saír o fume e as muxicas, deixa e réndete. Entrégate á terra, ao frío, á humidade. Mestúrate, mergúllate, sé semente. Xermola ao sentir a cálida chegada da luz. Racha, abre, expande, sube e volve nacer sen precisar morrer. Porque a vida sempre é, aínda que non a poidamos ver. Ou a vista é agora a testemuña da verdade. E iso? Iso que sentes no peito, acaso podes velo? Podes agarralo coas túas mans? Podes rachalo en anacos ou tecer con el un pano de lá? Mais aínda así, é. E do mesmo xeito, a vida sempre é. Ela, a vida, está en ti e nos ollos dos que miran. Está na danza dos que brindan coas estrelas e na risa. Está nas bágoas e na salitre das mareas. Está no alento e na pel que acariña. Está no po e nas rochas e na luz da mañá. Nada, nada hai sen que ela estea. Nada hai sen que ela sexa. Todo é unha mera representación desta vida sen telón. Por iso segue, camiña, corre. Mais xa non precisas fuxir, pois a vida es ti.